Ola a todos e a todas. Hoxe 21 de marzo é un día moi especial xa que se celebra o Día da Poesía. Por iso, nós imos a facer algo moi especial. Imos homenaxear a Rosalía de Castro, a poetisa máis importante de todos os tempos. Para iso, imos traer a Rosalía de Castro connosco e un entrevistador vai facer unhas preguntas aquí en directo para vos. Así que imos comenzar. Pido vos silencio, respeto e que lle prestedes atención ao acto que se vos preparou. Hai personas que son como as estrelas, brillan, cautivan e nos sirven de guía. Rosalía, Rosalía, Rosalía. Rosalía, ademais de ser poeta, representa o renacer da nosa lingua. Rosalía, Rosalía, Rosalía. Rosalía é como a bandeira, o símbolo da terra e o emblema da nosa cultura. Ai, Rosalía, Rosalía, Rosalía. Este poema foi escrito por Curros para Rosalía. Titúlase A Rosalía. Do mar pola orela mireina pasar, na frente unha estrela, no bico un cantar. E vina tan sola, na noite sen fin, que ainda recei pola pobre da tola, eu que non teño quen rece por min. A musa dos povos que vin pasar eu, con este Bueno, como xa dixen, foi escrito por Curros para Rosalía. Do mar pola orela, mireina pasar, na frente unha estrela, no bico un cantar. E vina tan sola, na noite sen fin, que ainda recei pola pobre da tola, eu que non teño quen rece por min. A musa dos povos que vin pasar eu, como esta dos lobos, como esta se veu. Os osos son dela que va a desgardar. Ai dos que levan na frente unha estrela, ai dos que levan no bico un cantar. Bos días. É un placer para nós compartir este encontro con Rosalía de Castro. Gracias por estar aquí. O prazer é meu compartir tamén esta mañá con vos. Estou disposta a que me fagades as preguntas que queiras. Cando naceu? Nací en Santiago de Compostela o 24 de febreiro de 1837. Coméntase que a súa infancia non foi atípica dunha nena que vive nun fogar estable xunto aos seus pais. Que nos pode dicir ao respecto, se non é moito intrometernos? Sí, é certo que non foi unha infancia moi común, como a que desexan todos os nenos. O motivo foi que a miña mamá
era solteira e o meu papá seminarista. Iso fixo que tivese que vivir os primeiros anos da miña vida coa miña tía paterna nunha aldea coruñesa que se chamou Toño. Pero logo xa, cando tiña uns 12 anos, fomos vivir para Padrón e ao pouquiño tempo a miña nai xa se fixo cargo de min e marchei con ela para Santiago de Compostela. Que estudou? Estudei música e debuxo. Desde sempre me vi moi atraída polas artes, especialmente pola literatura. Pertencía a alguna asociación cultural ou reunía-se con algún grupo? Sí, participei no Liceo de la Juventud en Santiago de Compostela e ali coñecín as personalidades do momento, como eran Aguirre, Eduardo Pondal e Manuel Murguía, porque despois casei xa cando estaba en Madrid. Entón a vida cambiou e a sorte mudou e a vida mellorou. Non tal. A miña vida, por desgraza, non foi moi boa. Primeiro, o peor foi que dos 7 fillos que tiven, 2 deles, sendo moi cativiños, morreron. Logo, tamén morreu a miña nai, que a miña era ben nova. Despois, estiveron todos aqueles apuros económicos que pasamos. O meu marido máis eu non eran fáciles tempos. O seu traballo facía que tivésemos que estar mudándonos por toda España adiante e iso trastornábanos moito. Non foron tempos fáciles, non? E cando se empezou a interesar pola poesía? Desde sempre. A poesía estivo sempre comigo. De feito, creo que escribín os primeiros versos sendo unha nena, con 12 anos só. Cal foi o seu primeiro libro publicado? O primeiro foi La Flor. Publicouse en 1897, non, 97. Polo título deduzo que se trata dun poemario en castelán. Tamén escribiu nesa lingua? Por suposto. Escribín tanto en galego como en castelán. A maioría dos meus poemarios están escritos en castelán. A mi madre, en Las orillas del Sar, e logo tamén os libros en prosa, como Las hijas del mar. En galego realmente só escribín dos poemarios, Cantares gallegos en 1863 e Follas novas en 1870. Entón tamén cultivou a prosa? Tamén, pero onde máis destaquei foi na poesía. En prosa, en galego só están os 2 prólogos dos poemarios de Cantares gallegos e de Follas novas e logo outro libro que se titula Conto gallego. Dentro da poesía, entón, cal foi a súa temática preferida? A temática foi mudando cos anos. No primeiro libro foi unha temática que se pode dicir costumista. Eu tratei de retratar os costumes dos aldeáns que coñecía desde que vivira en Ortoño. Entón, nos meus versos aparecen pois, os seus costumes, as súas crenzas, as supersticións, pero tamén foi moi reivindicativa coa lingua galega e coa situación de Galicia e denunciei o mal que se trataba os galegos. Logo xa en Follas novas apoderouse de min a tristura e representei nos meus versos o estado de desesperanza que as desgracias familiares me fixeran vivir. Bueno, e xa para ir rematando, vostede diría que os seus libros son de fácil lectura ou pola contra utiliza unha lingua e un estilo moi privado? O meu galego é un galego popular. É un galego da terra onde me criei, de Padrón, en Santiago de Compostela. Debedes pensar que daquela, cando eu escribía, non había nin diccionarios, nin gramáticas, nin normas colas que guiarme. Entón escribía como eu escoitaba falar. Por iso, nos versos, hai algúns castelanismos e incluso vulgarismos. Bueno, de novo reitero as grazas por compartir estes maravillosos momentos connosco, con todos ustedes, Rosalía. Tamén compartir esta mañán con vos.
para despedirme xa, o único sería animalos non só a que lesen poesía, senón incluso que se atrevesen a escribir os seus versos. Que teñan bo día.
Adiós ríos, adiós pontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei que amigos veremos. Miña terra, terra donde me criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento, muiños dos castañares, noites claras do lugar, campaniñas timbradoras da igrexiña do lugar, amoriñas das silveiras que hoxe daba o meu amor, camiñiños ao tomillo, adiós, para sempre adiós, adiós gloria, adiós contento. Deixo a casa onde nacín, deixo a aldea que conozo por un mundo que non vin, deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero que puidera non deixar. Mais son pobre e mal pecado, a miña terra non é miña, que a pedirán de prestado a beira porque camiña o que naceu despechado. Teñamos, pois, que deixar, hortiña que tanto amei, fogueiriña do meu lar, arboriños que plantei, fontiña do cabañar. Adiós, adiós que me vou, erviñas do campo santo, donde meu pai se enterrou. Erviñas que viquei tanto, terriña que nos criou. Adiós virxe da Asunción, branca como o serafín, levo vos no corazón. Pedide a Dios por min, miña virxe da Asunción. Sacio é lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar. Para mí, ai coitadiño, nunca máis han de tocar. Sacio é lonxe, máis lonxe, cada balada é un dolor. Voume sollo sin arrimo, miña terra, adiós, adiós. Adiós tamén, queridinha, adiós por sempre, quizais. Digo che estaré chorando dende a beiriña do mar. Non olvides, queridinha, si morro de soidás. Tantas leguas mar adentro, miña casiña, meu lar. Enferma de cancro, Rosalía de Castro faleceu o 15 de xullo de 1885 na súa casa da Matanza, en Padrón. Despois da súa morte, publícanse varios dos seus libros traducidos a outras linguas, como francés, alemán, ruso e xaponés. Actualmente, os seus restos descansan no Panteón de Galegos Ilustres en Santiago de Compostela. E agora, xa para rematar, unha compañeira de sexto vai cantar para nós o poema Lela.